Chámome Carlos e teño 13 anos. Son un dos moitos rapaces que sofren ciberbullying. Todo comezou cunha persoa que me pedía fotos que eu non quería enviar. Sentíame atrapado e avergoñado. Non sabía como reaccionar. Non me atrevía a contarllo aos meus pais nin aos profesores. Foron os meus amigos quen, ao decatarse do que estaba pasando, decidiron pedir axuda. Grazas a eles, os meus pais e os profesores souberon da situación e axudáronme a acabar co acoso. A persoa que me estaba a facer dano foi descuberta e agora sei que nunca estou só, que sempre hai que me pode axudar. Chámame Catalina e no colexio son víctima de racismo por parte de algúns compañeiros. Adoitan meterse comigo pola cor da miña pel. Algúns chegan a insultarme con palabras que me fan sentir diferente e inferior. Isto fai que me sinta triste e teña medo de ir ao colexio. Durante un tempo calei, porque tiña medo de que as cousas empeorasen se yo contaba a alguén. Pero finalmente decateime de que non tiña que pasar por isto soa, e decidín contalo no colexio. Grazas a esa decisión, agora sei que o racismo non ten lugar na nosa escola e que todos merecemos ser respectados sen importar de onde vimos ou como somos. Chámome Elena, teño 14 anos e xogo no equipo cadete de fútbol do meu colexio. Nunha mañá de outubro, tiñamos un partido e un grupo de categoría xuvenil veu vernos xogar. Cando todo rematou e estaba soa no vestiario, comecei a sentirme incómoda e insegura. Notei que alguén me estaba a seguir e, en vez de ignoralo, decidín pedir axuda. Ao falar co meu adestrador, comprendín que ninguén debería sentirse desprotexido, nin moito menos en lugares que deberían ser seguros. Agora sei que pedir axuda é fundamental para protexernos a nós mesmos. Chámome Hugo e teño 12 anos. Sempre me levei moi ben co meu amigo Paul. Compartimos moitas cousas e pasámolo xenial xuntos. Co tempo, decateime de que sentía algo especial por el. Cando outros compañeiros souberon que me gustaba Paul, comenzaban as burlas e as risas. Cada día na escola sufría comentarios que me facían sentir diferente, como se fose malo ser eu mesmo. Durante un tempo calei, pero logo entendín que non debía soportalo só. Falei cos meus pais e cos profesores, e agora sei que todos temos o dereito de ser respetados e protexidos. Ninguén debería sentirse mal por quen é ou por a quen quere. O 75% dos agresores pertencen ao entorno da vítima, segundo datos extraídos do estudo sobre a resposta xudicial á violencia sexual a nenos e nenas do Ministerio de Igualdade do 20 de novembro de 2020. O informe Sexto Estudio, la opinión de los estudiantes, feito por Fundación ANAR e Mutua Madrileña no 2024, conclúe que o 9,4% do alumnado afirma que el ou un dos seus compañeiros ou compañeiras está sufrindo acoso escolar e ou ciberbullying. Un 47% do alumnado non actúa cando un compañeiro ou compañeira é víctima de acoso escolar. Os insultos, motes e burlas son o tipo de acoso escolar máis frecuente, nun 87,6% dos casos, seguido do illamento, cun 42,6%, seguen a descender as formas máis físicas de acoso, como golpes ou patadas. Segundo o informe do 2022, Jóvenes y Racismo, estudios sobre las percepciones y actitudes racistas y xenófobas entre la población joven de España, levado a cabo no Centro Reina Sofía sobre Adolescencia y Juventud, Fundación Faz Juventud, o discurso é maioritariamente non racista. Pero hai minorías, arredor dun 25%, que sostén algúns postulados ambiguos e outros de rexeitamento a certos colectivos ou a posta en marcha de algunhas políticas de inclusión.
Quen ama non maltrata. A protección é necesaria. Se vives unha situación de violencia, contao. Non deixes pasar a violencia.